Pois, Rocío, compañeira, a mí non me estades a ver porque Martín está situado prácticamente ao final da cola e eu estou aquí xusto ao principio, pois con dous mozos que son os primeiros. Cantas horas levades aquí esperando, agardando? Pois levamos desde a 1:40 da mañá. De onte, claro. Hoxe. Ah, de hoxe viñéchedes ás 1:40 da mañá levades aquí facendo a cola. Sí. E por qué? É tanta desesperación? Pues porque nada, ayer vimos que enseñaban los pisos de 3 y 4 habitaciones y que a las 5 de la mañana ya había como 10 personas en la cola. Y claro, 10 personas en la cola, si tienes 3 pisos mirados te los pueden quitar. Entonces preferimos casi que no dormir y venir lo antes posible. Claro, dormíchedes aquí co que atopáchedes. Sí, digamos que sí. Bueno, sodes os primeiros, igual ides ter algo máis de sorte, non? A ver, espero que sí, o sea, digo yo que conseguiremos lo que buscamos. Pois nada, moito ánimo, compañeiros vos, bueno, vexo que por aquí, a ver se me facedes un huequiño, xa vos vexo que vedes con mantas, con coxíns, pasades tamén aquí a noite, non? Sí, levamos desde as 3 da mañá. Desde as 3 da mañá. E como é pasar a noite aquí? Porque, bueno, hoxe encima non é que faga moita calor. Bueno, frío no hacía, que es lo bueno, ¿sabes? Principalmente eso, que nos salvamos por eso, las colchitas te salvan y pues unas almohadas ahí para que no te duela mucho el culete y listo. Esperando a ver se conseguides, non? É que claro, son tantas as desesperacións, compañeiros, que incluso, bueno, xa vexo que ti por aquí xa ves ata ca cadeira, como vos estades organizando para facer as colas? Pues nada, sinceramente, nosotros vinimos también ayer a eso de las 12:30 desde Orense, dormimos en el coche y a las 4 vinimos pensando que seríamos los primeros, pero se ve que no, se ve que había gente que se adelantó también. Canto tempo levades buscando piso? Pues la verdad es que nosotros nos empezamos a agobiar ya desde octubre del año pasado, pero claro, no hay disponibilidad a esas fechas y hemos tenido que esperar prácticamente hasta ahora, hasta julio, la última semana de junio, y pues nada. Pensades que ides atopar algo? Home, malo será. Despois de estar aquí desde as 4, somos os terceiros. Home, malo será que eu... Claro, esta desesperación xa é por conseguir un piso e conseguir un, supoño, que este en boas condicións, non? Sí, máis que nada é para aguantar tamén os seguintes anos e poder ter un piso xa para o resto da carreira. Pois nada, moita sorte, compañeiros, eles son os primeiros da cola, pero non sei se van ter tanta sorte os do final, porque xa vedes que chega prácticamente ao final da rúa, e claro, levan aquí moitas horas, vos que estades, por exemplo, no medio, pensades que ides conseguir algo? Bueno, espero que sí, este é o noso segundo día, supoño que conseguiremos algo. Segundo día que levades aquí acampados. No, acampado, no, segundo día que venimos, perdón. E non conseguichedes nada todavía. Non, todavía non. Pois, compañeiros, a verdade é que este é o reflejo, a realidade, a radiografía pois dos mozos e mozas de Santiago que están desesperados por atopar un aluguer para o vindeiro curso.